Ola a todos e a todas e benvidos unha vez máis ao programa Falemos de Pedras e Lugares. Hoxe trasladarémonos á comarca da Coruña, en concreto estaremos na súa cidade para visitar o emblemático Castro del Viña. Este xacemento, declarado Monumento Histórico Artístico no ano 1962, está situado na parroquia de San Vicente del Viña, concretamente na zona alta da Zapateira, entre os vales del Viña e Mesoiro. O Castro del Viña adquire a súa relevancia arqueolóxica na importancia dos achados e investigacións derivadas das diversas escavacións. Entre os achados, podemos salientar o denominado Tesouro del Viña, conservado no Museo Arqueolóxico e Histórico do Castelo de Santo Antón. Neste tesouro non só se inclúen pezas de cerámica, senón tamén valiosas alfaias de ouro. Ademais desta descuberta, son de moita importancia as características construtivas do castro, onde salienta a existencia dunha triple muralla que rodea o xacemento. O feito de que unha delas constitúa o perímetro da parte máis elevada da zona leva a que sexa denominada Muralla da Croa. Esta denominación de croa, para referirse á coroa dun castro, está moi presente en toda a toponimia do territorio galego. Para rematar, podemos destacar tamén a aparición de elementos como unha fonte alxibe, un templo do ídolo fálico e unha construción semicircular denominada Casa da Exedra. Na reportaxe de hoxe acompáñanos o arqueólogo José María Bello Diéguez, director do Museo Arqueolóxico da Coruña e coordinador científico do proxecto Artabria. E da súa man comprobamos que o Castro del Viña pertence ao grupo de achados arqueolóxicos máis importantes da nosa comunidade, revelándonos, se cabe, un pouquiño máis acerca do noso pasado e dos nosos ancestros. Ata o próximo programa de Falemos de Pedras e Lugares. Aburiño. Bueno, estamos no Castro del Viña, é un dos dous castros que se conservan, Cecais houbo tres, no Concello da Coruña. Está situado moi perto da cidade. É un pequeno outeiro que se ergue ao final dos montes da Zapateira e foi empregado para a instalación dunha poboación a partir do 2 a.C. O Castro del Viña comenzou no escavar no ano 47, Luís Monteagudo. Comenzaron a excavar nesta zona. Por que nesta zona? Él o aclara moi ben nas súas memorias. Porque aquí lle chamaban Acabaxe. Entón, el deducía que desa microtoponimia de Acabaxe que posiblemente houbera, como houbo, casas antiguas, e así apareceu a coñecida como Casa de Exedra, que é unha casa magnífica. Ademais desta Casa da Exedra, apareceron as murallas. Estes torreóns, moi boa parte deles reconstruído. Aínda se pode entrever unha parte de pedras máis vellas, máis desgastadas, e outra parte de pedras máis novas, máis angulosas. A parte bella é a orixinal, a outra é a parte reconstruída. Os torreóns non están imbricados coa muralla de fora, sino que son moi posteriores. Neste mesmo lugar, outra das zonas que se escavaron, primeiro, como digo, por Monteagudo, despois por José María Luengo, que foi o que mantivo as escavacións no Castro hasta o ano 45, e esta construcción, onde apareceu unha pedra que está no museo e que foi coñecida desde o principio como ídolo fálico. O falo tiña un carácter apotropaico, é dicir, protector. Esta foi a segunda fase de excavacións nesta vida de Guadiana que tivo o Castro del Viña, que foi dirixido por Felipe Sanén. Esta zona é a parte que excavou no ano 85. A muralla, igualmente enorme, e paralela a ela un muro que, con probabilidade polos materiais que saíron nesa excavación, é tamén desa fase anterior de un séculos anterior ao cambio de era. A zona na que estamos agora é a parte que excavamos dentro desta croa. A muralla, que ten unha altura conservada de máis de 3 metros, o que nos resultou, en certa forma, sorprendente. Unha muralla que ten un sistema moi peculiar de construcción porque parece estar feita por módulos.
A máis das murallas apareceu toda esta zona onde hai distintas estancias. Temos ali unha estancia que ten unha zona exterior antes de penetrar a estancia propiamente dita. No interior, un montón de cantos rodados que representan o que está debaixo e non se ve que é o fogar. O que era a casa era un conxunto de vivendas artelladas en torno a un espacio común. Ese concepto de casa que se asocia moitas veces, non? De que cada redondeliño coberto de palla era unha casa, hai que botalo para fora. Cada redondeliño era unha habitación, e cada habitación podía ter a súa función. Entón, aquí, nesta que falábamos, posiblemente fora a cociña, tanto polos escasos materiais que aparecen dentro, como pola existencia dun fogar ben delimitado, e unha estrutura de pedras adosada a ese fogar que parece un forno. Outra das estancias sería esta grande, máis alongada, na que non hai fogares. Hai, sin embargo, restos de lume en distintas zonas, pero non hai un fogar estructurado, co que quere decir que aquelo e isto teñen función distintas. Temos despois aquí estas outras dúas, e aquí temos o pasillo que sirve de distribución entre as distintas habitacións. Cunha cousa curiosa que este furado é o lugar de captación de augas para un sumideiro, para despois conducilas por un sistema de alcantarillado. Os materiais que nos aparecen aquí son entre o século II e o século I a.C. Na zona das viviendas aparecen moi poucos materiais e os poucos que aparecen moi fragmentados. Apareceron os cachos grandes deses materiais na zona que se usaba de vertedeiro, cual sabemos que eses trozos grandes que están no vertedeiro en realidade procedían desta estancia ou desta outra, e desta maneira pois se poden ir recompoñendo pequenas escenas da vida do poboado. Estamos agora noutra das estancias da Croa. O chan no que estamos pasa por debaixo deste muro curvo da cabeceira, de maneira que indica que a estancia en principio era maior do que temos agora. E da mesma maneira temos dous fogares diferentes que responden a cada un destes momentos. Outro dos asuntos en relación cos fogares desta época é que aparece unha especie de kit composto por placas de pizarra e cantos rolados de tamaño, digamos, dunha pataca. Decíamos que había unha transformación. Aquí se nota moito na Croa. Toda a parte desa gran casa composta por diferentes estancias arrásase e convírtese nunha superficie horizontal. E aparecen, sin embargo, esta casi moi perto da muralla, outras vivendas que antes non existían. Unha delas é esta, xa cunha planta moito máis cuadrada que as anteriores, como corresponde aos tempos. Esta nova casa ten interese, aínda que isto lóxicamente non se ve porque foi excavada, porque derrúmbase, nun momento incerto, derrúmbase, e sobre ese derrumbe, sobre estes muros, construyen unha cachoupa, outra casa, outro edificio, pero de moita peor calidade. E no interior desa segunda utilización desta estancia apareceu unha moneda de mediados do século III. Outro dos elementos tamén que nos falan das reformas do cambio de era ou de comenzos do século I é este muro. Ten unha parte antiga, digamos, que esta, pero a continuación faise máis estreito e, sobre todo, reutilízanse dúas pedras, amortízanse, que son elementos de muiño. Cunha cuestión relacionada coa microtoponimia, que sempre ten interese, é que esta zona, onde estamos agora, na Croa, de sempre chamouse as Torres, era a zona das Torres. De feito, ese foi un dos motivos polo que excavamos nesta zona, saber que pasaba con esas torres. E nos atopamos, ademais desas murallas ben conservadas, efectivamente con dous torreóns defensivos que son posteriores á muralla primitiva. Entón, esa coincidencia entre o topónimo e a realidade da existencia destas dúas torres é outra das cousas que convén tamén resaltar. A propia microtoponimia dos espacios son datos, non sempre, pero moitas veces sí, son datos que apuntan a un pasado lonxano e axudan tamén a descubrir ese pasado. Estamos extramuros, isto é a muralla da Croa, xa fora da Croa, pero inmediatos á Croa, e o que nos aparece son unha serie de estructuras de difícil interpretación. Por exemplo, esta estructura
feita pois con pedras de mala calidade, non careadas. Pensamos en principio se podería tratarse dun forno, pero non atopamos dentro ningún tipo nin de restos de combustión, nin de carbón, nin nada desto. Por que dun forno? Pois porque nesta zona apareceron multitude de restos que indican actividade metalúrxica. A estrutura que sí que parece que ten directamente que ver, esta estrutura casi semicircular, adosada á muralla, que parece tratar dun forno metalúrxico. Aquí apareceron montones de restos de escorias, montones de restos de crisois, apareceron moldes de fundición e apareceron obxetos de bronce. A idea é que aquí estamos nunha zona onde se practica, cando menos, a fundición ou a forxa e o refino de metais. Esta é unha das construcións realmente singulares do Castro de Viña. Está situado fora da muralla da Croa, é un sistema de captación de agua. Xa non hai un manantial que existía. Con todo, queda parte, como se pode ver, de auga, e cando hai épocas de choiva chega a encherse. Pero o normal, cando o acuífero estaba sano, é que houvese sempre auga a media altura. En outros castros próximos, tanto de Galicia como de Asturias, hai cousas semellantes, pero desde logo ningún destas características auténticamente monumentais, que as outras son obras moito máis domésticas, digamos, isto xa entra dentro das categorías das obras señoras, das grandes obras, o que tamén ven, se fixera falta, a reforzar esta idea de que o Castro del Viña era importante para Roma nos momentos do século I despois de Cristo e posteriores.